Paula, ti como cociñas? Eu non cociño prácticamente, teño a sorte de ter un marido que me fai sempre a comida. Que fai o teu marido esta fin de semana? Pois espero que me faga, aínda que faga bo calor, un cocidiño, así, cos fritos, grelos. Un cocidiño? Home, claro, con 30 sempre. graus? Claro, sempre, Así caian, vamos, os pasaros. Eu recoñezo que non cociño nin moito nin ben, pero como ven a fin de semana voume animar con marisco, pero teño unha dúbida, se marisco fresco ou marisco conxelado. Vos tedes algún consello, algunha receita que me poida axudar? A dúbida, sobre todo, teño que confesarlo tamén, ven polo prezo, porque non teñen nada que ver, é unha tolería. Porque a cousa cambia e moito. Todos sabemos que o produto conxelado é máis barato, pero o fresco tamén nos presta. Mirade o kilo de ameixa, a diferencia. A ameixa fresca, 18 euros o kilo. Chégalle, pero bueno, claro, a ameixa boa, pero mirade a conxelada. 4 euros e medio. A diferencia é abismal. 13 euros e pico. Vale a pena. Bueno, iso vai depender do gusto e tamén do peto. Así que nós decidimos ir á rúa e con elo contedes. Ai, do noso mar, o mellor produto. Eu hoxe levanteime con ganiña de ameixa, pero que me sairá máis a contas? Mercala na Praza de Abastos ou mercala conxelada? Imos ver. Moi bons días, Rosana, que tal? Hola, buenos días, ¿qué tal vosotros? Bien por aquí. Canto produto fresco, Que maravilla. Sí, la verdad que sí. A ver, porque todo ten moi boa pinta, pero hoxe veño con gana de ameixa. Fálame disto. Bueno, temos a blanca 18 e temos a rubia a 22. A blanca para que sería boa? Mismo para fideo, para arroz, un fideuá. Eu creo que vou estirar máis pola fideuá. Veña, un quiliño. Sí. Un quiliño de ameixa, 18 con 18 euros. 18 euros. Vostede prefire produto fresco ou prefire a ameixa conxelada? No, fresco, sempre. Sempre fresco. Ainda que paguemos un pouco máis... Hai calidad. Calidad, non? Porque outra opción é mercala conxelada. Ai, non. Vos preferides fresca ou conxelada? Eu fresca. 18 euros o kilo. Jolín, si está caro. Que me parecen un pouco pequenas para 18 euros. Se sabe ben, está ben. Prefiero comer fresco pouco que... Pero bueno, para gustos e para bolsillos, claro. Pois xa mercamos a ameixa fresca, aquí teñeno claro. Non hai como produto do día. Pero que pensarán en Marín? A ver. Temos a ameixa conselada. Esta ameixa é ameixa japónica, é de fora, pero é moi boa, ten moito sabor, ten moita carniña, non fai falta que lle fagas nada. Se veñen listas para botar xa na sartén ou na pota ou no que sexa. Ahora a sanidade está moi encima, pasamos moitísimos controis e agora está o marisco conselado moi bo. Carmen, ti és das que compra aquí no Ultramarinos de toda a vida. De toda a vida. Que mercas aquí nos conxelados? Pois peixe, marisco e variado. E o marisco conxelado, porque hai xente que ainda é algo reacia. Ti como ves o marisco conxelado? Moi bo. Sí? Está ben? Sí, porque viene congelado ya desde el mar. E de prezo? Económico, moi bien. É máis barato? Sí. Cal me recomendas? La congelada. La congelada. Sí, porque la fresca te puede salir bien o mal. La gente se la lleva pues para hacer el preparado de paella, para hacer almejas a la marinera, pues en fechas especiales como Navidad. La bolsita de 1 kilo, esa te sale en 4,50, ahora la tenemos de oferta. Aparte, llevándola así en la bolsita, ya tienes el agua de cocción con la que está congelada. No, tamén aforramos un pouco da cocción, que eso é enerxía. Claro, e de desbabarla, non tiene arenas. Listo, pois moitas grazas. Chao, chao. Xa temos o noso produto do mar e as contas son claras. Mercamos por unha banda a ameixa fresca na Praza de Abastos de Bueu e saíunos a 18 euros o kilo. E por outra banda mercamos a ameixa conxelada nun Ultramarinos de Marín e saíunos a 4,50 euros o kilo. Calidade para todos os petos.